1796. de setembro de 1796. Nace en Houston Hall, John Meaton. Viña dunha familia mm, de escudeiros, que tiña máis de 500 anos de historia. O xicho con dous aniños, porque o pai morrelle con 30, moi no eh? pois heredo un feixe de acres e unha fortuna de 60.000 libras, máis ou menos 5 millóns de orde hoxe. A máis cada ano, ainda recibía unha renta de outro millón en riba diso. É dicir, como se tocar o sueldo dun café. Otro o troflaron canto pois xa terían mandado todo foder e a vivir pois que este xicho aburríase rápido entón non foi capaz de facer iso Era a terciarilla de outro saco. Xa con desanos tiña como afición ir cazar patos na neve totalmente desnudo de noite Levaba con eu, por supuesto, os mozos de cuadra todos ataviados con patins. Asiste á Westmastir School pero botano por pilixar cun maestro Entón coña matriculas en Harrow Aquí dura tres días, tamén o botan. Mirando este panorama poñe un tutor Os tutores van delfilando un detrás do outro porque estaban os toros huevos del. Facía bromas de broma así de mal justo como, por exemplo, meterle un cabalo na habitación. Non se sabe como, porque xa no colegio non daba golpe, pero acaba matriculado na Trinity College de Cambridge. Non hai constancia de que fora a clase. Pena así levou dúas mil botellas do porto para afrontar os estudios. Sei que lle duraron un pouco. Aburrido da vida da universidade, pasa de todo e marcha por Europa a girar a facer o gran tour como facían os chavales aristocráticos daquela. Chega de volta do Gran Tour e métese como corneta no exército. Ocurriuse, non? No, no sétimo regimento dos úsares e tira para Francia. Ali en Francia pasa o día apostando e bebendo, pero aburrese rápido e tamén deixa o exército. 1818. Colle a casa cunha tal Harriet, que era filla dun político, e morre dous anos o tipo volveu a casar inmediatamente, esta vez con unha muller chamada Caroline, e con ela bota nove anos hasta que por fin ela escapa. Pero bueno, deu -lle tempo de ter media docena de fillos. Unha cousa que este home non soportaba era o aburrimiento. Entón, ás veces, pasaballe 10 libras aos rapaces para que andiveran os pola colina baixo. Facía tamén concursos para ben quen chegaba máis longe. Noutra volta, quixo probar ser a quen desaltar un balado no seu carruaje. E, efectivamente, non puido. Era unha persona que non tiña medo de ter accidentes, o cromo irbán que o buscaba. Dunha volta colleu, e eh, conduciendo a calesa toda hostia, a propósito meteu unha roda nun buraco para ver se volcaba. E eh, sí, volcou. Os seus amigos decían que a súa vida foi unha sucesión interminable de intentos de suicidio. Un día fai unha aposta cun dos seus mellores amigos. Meterse polo Bedford pa dentro, que era un hotel a cabalo, collear escaleras arriba... A trote é saltar dunha balconada que había sobre un salón enriba dunha mesa chea de xente. Actos seguido, el yo cabalo a ramblan a través dun ventanal. Jana puesta. Teña do Milcans. Deses había un que era o preferido e es vivía a base de bistex e champán. E logo tamén tiña un cabalo que era o favorito del chamado Baronet, que vivía exactamente igual como un barón, pola casa adiante, pululando polas habitacións, e a noite deitábase con el diante da chimenea do salón. Tamén lle gustaba polle e disfraces os seus 60 gatos. El mismo se encarajaba de adiestrar os seus cans de caza, que eran podencos e mastíns. Pixaba con eles e hasta chegou a levantar o chanco a forza das fer mandíbulas. Soplábase a diario oito botellas de porto e unha de brandy. El só quería divertirse, era o del. Collía e aparecía eche na cena montado en riba dunha osa, ou xe este ti invitado del, é posible que che atracara polo camiño vestido de asaltante. A enredar. E que literalmente toleaba. Tamén lle gustaba, de vez en cando, deixar billetes tirados pola súa propiedad para que os invitados os atopase. Así, sobrabaña pasta. Entón un día, dixo, oh, abúrreme un pouco, máis, vou facer outra cousa nova. Decidiu que quería ser miembro do Parlamento. Entón comprou os votos e consiguiu. A media hora de estar a asistir o primeiro debate, abúrrese e o deixa, porque non fan outra cousa que falar sen parar e fora fai o tempo. Tardou exactamente 15 anos en gastar toda a fortuna. dilapidouna. Tiña pufos por todos os lados. Tivo que vender a mansión e marchar pa calais. todo en así a unha tal Susan por 500 libras para que lle fixera compañía. Esta tipa conoceu unha de raspallón no puente de Westminster. Así estaba o pequeno John en calais. Pobre, patriado e miserable. Pero nin siquiera ali estaba quieto. Unha noite que tiña unha borracheira como un mundo pejou un ataque de hipo. Non se lle ocurriu mellor idea para quitalo que prenderse o lume cunha vela. Eh, dito feito. Todo deu flipando, apajando o lume, hasta que conseguiron apajarlo. E dixo el, joder, puto hipo, macho. Tamañán, e volveu para a cama tan tranquilo. Y en 1833 volve para Londres, pero como si xe un puto duro das de deudas, meten unha cárcel. O ano seguinte morrerá aí na cárcel dun delirium tremens. Pero bueno, puido ter sido tamén de puro aburrimiento. Tiña 37 anos, enda que parecía que tiña 320, porque estaba pomposo. Quedaron unos de estas hazañas de como dilapidaron a fortuna en 0 coma varias carreras que le ven o su nombre, como a Jack Mitton Way e a Jack Mitton Run. Una celebra se no se pueblo natal e dura una semana, posiblemente votarán ser rebolos por la montaña baixo, y a otra celebraba en Minnesota hasta que a policía prohibió, a saber que carallo facían. Y bueno, esto fue historia de Matt Jack. John Meaton. Más o menos.